Con 20.000 cans censados, Pontevedra convértese no escenario perfecto para acoller a primeira feira galega da mascota. Será esta fin de semana no recinto feiral, reunindo a máis dunha vintena de expositores de diversos sectores relacionados co coidado dos animais. Firmas de alimentación, de peluquería canina, clínicas veterinarias, produtos para as mascotas, pero tamén asociacións, non? Asociacións nosas, además. Os stands situaránse nun dos espazos nos que estará dividido o recinto feiral. Noutra zona celebraránse as charlas e seminarios impartidos por expertos durante toda a fin de semana. En dúas zonas, unha Quisquelo e outra Perdigueiro. Bueno, aí verá un pouco de todo, non? Habrá charlas desde sobre preguntas frecuentes sobre alimentación canina, que entende todo o can, primeiros auxilios, fisioterapia veterinaria, un poquinho de todo, tamén logo nutrición canina, felina, tema de colonias tamén se falarán. Tamén se vai a falar sobre o tema dos cabalos, non? A programación completarase coa celebración dunha proba de agility, a terceira puntuable que acolle a cidade de Pontevedra. Será o sábado pola tarde e o domingo pola mañá. Animar a todo o mundo a que vaya a vela, porque virán cans de toda España e parte de Portugal a correrán sobre a mellor pista de agility que hai en España, que podemos presumir deso. Na zona de expositores estarán tamén as asociacións sen ánimo de lucro de Pontevedra e dos arredores que axudan os animais en fogar, como os palleiros ou Difusión Felina.